Isto empeza, empeza porque hai unha cuota para repartir da xarda que non dá para vivir, igual que a do Xurelo, que está aí esquencida. A cuota da xarda que había hasta a última sorpresa esta de onta noite, que despois explicaremos para que non nos engañen, sobre todo a opinión pública, había 29.000 toneladas para todo a cornisa cantábrica. Das cales 7.000 se quedaba Europa con elas porque hubo sobrepesca en anos anteriores. O que di Feijó de que a culpa é de Zapatero. Hai que recordar que ese tipo de sancións hainas en todos os países. De Inglaterra tamén as ten. Todos os países teñen ese tipo de problemillas. Claro, cando a ti, cando a ti de 29 che quitan 7, notalo. A Inglaterra, que ten 250.000 toneladas, dálla risa. Entón, o que se está é repartindo a fame, repartindo a miseria. Segunda cuestión. Negoce, eh, desas 22 mil 22.000 toneladas hai unha negociación nas cales hai unha parte que vai preparada para demostrar pesca histórica, número de GTs, todo eso, que son cántabros e vascos. E hai outra que van de visita turística a Madrid, que é a Federación Galega de Cofradías e Asunta. E entón chegan ali e acordan un reparto en base a un histórico que, se non fora porque estamos falando de temas graves, sería para votarse a rir. Colle xeo histórico do ano 2002 ou 2011. E o de antes, pois, non se sabe onde está o histórico ese. Que curioso, é, durante a cal, a maioría da flota galega, polo precio baixo da cabala, non foi o País Vasco. Pensade que a cabala é unha especie migratoria que empeza no que é Euskadi e ven circulando todo o Cantábrico e acaba na costa galega ao contrario do, do, do bonito, que empeza nas Azores e vai cara a costa. E entón pasa primeiro por Galicia. Entón, o histórico coñe só do, do histórico que interesa. E Madrid é cómplice neso. E a xunta, como sempre, dixe Entón, chega 70% de histórico e 30% variable. Polo tanto, a flota do cerco lle toca eh, unhas toneladas que son 1900 toneladas. 1.900 toneladas aproximadamente. Outras 1.900. Os cántabros, nós temos 150 barcos e eles teñen 44. E os vascos, e os vascos, que teñen 70 barcos, lle tocan 3.700, casi 800. Esa é a realidade. Entón, barcos galegos, barcos galenos, 154 barcos. Os cántabros, 44, e teñen o mismo 24% que nós. E os vascos, que son aproximadamente 70 barcos, teñen o 48%. E aí está a raíz do problema, que de repartir a miseria, inda por riba se fan trampas solitario, porque na reunión de Madrid non dan as cifras reales por barco cando se traslada ao barco, porque antes se pescaba a pesca olímpica, que se dicía. Abrías a cuota e ti traías pois, a 6-7 mil toneladas diarias. Okay. Seis, sete toneladas diarias. Pescabas os que se podía. E en seis días, como pasou o ano pasado, pechabas a pesquería. E despois resulta que pasaba a sarda por diante das nosas costas e se collías unha sarda eras da baixura, pois eras un delincuente. E mentras flotas como a portuguesa estuaron pescando meses e meses, e nos invadían o mercado nos, e collían os mellores precios. porque o resto non podían pescar. Estamos falando disso. Por poñer un exemplo, o Estado español pescou ano pasado 22.000 toneladas, a Correixa Cantábrica. Sabedes canto pescou o Reino Unido? 200, legalmente, non falamos do ilegal. 253.000 toneladas. Que curioso, non? Eh? Pero Irlanda, 92.000 toneladas. Alemania, 27.000. Pero o curioso é todo é que Alemania, 27.000 toneladas, só tres barcos. Con tres barcos. O sea, tiña 10.000 toneladas para cada barco. É sempre igualito que aquí. Igualito que aquí. O sea, é tan ridículo. E claro, fan o reparto e por poñer un exemplo, por poñer exemplos, creo que eh, pa que os entendamos. E non é culpa dos vascos, eh? nin dos santanderinos. É culpa de quen goberna, que fai un reparto incorrecto. Portosín ten 21 barcos. Portosín, que é un porto, un povo pequeno, hai no Barbanza, 21 barcos. Povo cerqueiro toda a vida. Ten 400.000 kilos de sarda, de dereito a pescar sarda, 400.000, 400, 400 toneladas. Getaria, con 16 barcos, ten 1.400 toneladas, sin contar o reparto de onte. A proporción é que un pode capturar por tripulante dúas toneladas e outros seis. É unha proporción razonable, sin unha conselleira. Si miramos en Surelo, cos mínimos barcos, Portosín ten dereito a coller tres toneladas por tripulante, e 137 toneladas. É unha cuestión evidentemente maravillosa. Podíamos poñer mal pico usada, creo que con portos. Se si vos fijades, a flota galega é portos como Cambados, Bueu, Porto Novo, Cesantes, Cangas, Bueu, eh, Bueu se o dixen, Ribeira, Aguiño, Portosín, Sada, Malpica, Foz, Burela, o sea, portos pequenos. Igual que os a flota vasca canta. É flota moi asentada nos povos pequenos, nos povos mariñeiros. Esa flota que dicía Europa que había que proteger, os que vos acordades do tema de Mauritania dicían hai que proteger a flota de baixura, a flota que respeta, a flota todo E no primer momento que se pode demostrar Europa con algo, por nós temos para cada barco alemán 10.000 toneladas e para os barcos galegos hai algún que ten menos de unha tonelada. Esa é a realidad. E outros teñen dez, outros teñen dúas. Dúas toneladas as pescas en dous días. E que faz o resto do ano? Nun sector, ademais, volvo a repetir, que foi o primeiro en toda a Europa que dixo traballar solo catro días. Traballar con tops. Plan biolóxico para a sardinha. etc etc etc. Condenaban e denunciaban os dinamiteros. Por certo, acaban de chegar a un pacto os dinamiteros. Os dinamiteros os protesen aquí na, na audiencia de Pontevedra. O suicio que iba se van pasada. E estes señores que eran os que sempre mantuveron a lei e mantuveron a pesca sustentable e todo iso, que se dá? Porra, porra, porra. Bueno, pois pues este é a realidade. Diante de todo isto, a señora conselleira que lle di? Leña al mono. Sodes son os delincuentes, sodes tal, sodes estumba O cuadro é clarísimo. Cantabria ten, tiña, sin este parte do acuerdo, dereito a 1.900 toneladas de cabala. A Coruña, 1.100 e pico. Lugo, 170 toneladas. 170 toneladas. Pontevedra, 585.000. Guipuzcoa, 3.000 toneladas, solo Guipuzcoa. E fan ben, eles defenderon o seu. O problema é, por que, por que non se aplica do outro criterio? Porque non o xente que razonara. E porque a se esconde. E xe de iguana, como pasou en Mauritania, como pasou no Sahara.